As casas illadas con xardín e piscina son opción estrela en tempos de pandemia para os turistas. Este ano as reservas están a adiantarse e xa quedan poucas con estas características para xullo e agosto, os meses centrais da tempada de vacacións. Sigue sendo un perfil familiar de 2-4 membros, o que pasa que, bueno, é certo que a necesidade de estar tanto tempo aislado sin ver as familiares está afectando moito para que a xente se una, se xunte. Entonces, bueno, pois as familias teñen moito interese en viaxar e, sobre todo, pois estar xuntos despois de toda esta temporada sin poder estarlo, non? Non importa se están no interior ou na costa, o turista centrase na vivenda e busca unha serie de comodidades para gozar das vacacións, máis aínda cando o teletraballo permite alongar as estancias. A xente teletraballa, eso axuda moito tamén a poder compatibilizar o descanso coas vacacións e co relax, non? Así como no 2019 as estancias eran curtas, dunha media de 5 días, por que razón? Porque a xente aproveitaba para, xa que viña a Galicia, pois visitaba diferentes puntos da xeografía galega. Agora o que estamos vendo é que a xente ven, xa o ano pasado percibimos, pois cunha estancia máis longa, máis tranquilos. Dende a asociación animan os viaxeiros a optar por épocas alternativas aos meses de xullo e agosto para fixar as súas vacacións. Que é moi importante tamén a desescalada turística nas vacacións. Nosos maiores, afortunadamente, xa están prácticamente vacunándose todos, entonces, pois o ano pasado tuveron unha etapa tamén moi dura. Agora poden viaxar en maio, en xuño, en setembro, en outubro, non teñen que escoller eses meses centrais. Como todo o sector, as vivendas turísticas notaron as restricións que estiveron vixentes na Semana Santa, sobre todo o peche da comunidade. De cara ao verán agardase recuperar a mobilidade e gran parte das reservas son de viaxeiros que chegan de Madrid, Asturias e Castela e León. Con toda a prudencia que temos que ter, hai que ser moi prudente, por suposto que sí, se as cousas van así, pois somos responsables, se o ritmo da vacinación está seguindo pois como vai habitualmente, incluso pois se poderá incrementar. O pasaporte europeo tamén sería moi importante, sobre todo este ano que é o ano xacobeo, o ano que ven, e temos un importante grupo de turistas de estranxeiro, pois tamén sería moi importante para nós, non?